Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Estamos a luns, estamos a 27 xa deste mes de abril que estamos rematando. Nunha semana máis curta estaremos ata o xoves, o venres e festivo e día do traballo. Nos imos co día de hoxe, imos co este luns 27 de abril e coa información local. Benvidos, benvidas a este espazo de información diaria na televisión pública de As Pontes, no que comezamos falando das obras que van cambiar por completo a Praza do Barreiro. A reurbanización da Praza do Barreiro está xa na súa recta final tras varios meses de execución en inversión de 372.644 euros para transformar este espazo nun lugar atractivo, inclusivo e ambientalmente sostible, ademais de máis funcional e accesible. Os traballos que está a realizar Fego Atlántico contan co respaldo económico da Deputación da Coruña e van supoñer a reorganización deste espazo para fomentar o lecer e a convivencia veciñal, apostando por novas zonas de estancia e reunión máis acolledoras, así como unha área de xogos infantís atractiva, todo integrado nunha ampla superficie xardinada vertebrada por itinerarios peonís que garantan a conexión coa contorna e cos edificios residenciais. Ademais, elimináronse as barreiras físicas, creáronse percorridos accesibles con novos pavimentos seguros e ergonómicos e tamén se procedía a renovar o sistema de iluminación. Paralelamente, apostouse pola eficiencia enerxética mediante a sustitución da rede de alumeado por luminarias LED de baixo consumo e alto rendemento, así como coa instalación dunha nova rede de rega automatizada, o que se vai sumar á plantación de especies vexetais autóctonas resistentes e de baixo mantemento. Finalmente, o proxecto inclúe un equipamento urbano sostible con bancos, papeleiras, elementos de xogo fabricados con materiais reciclados e reciclables que contribúen a reforzar os principios de economía circular e respeto polo medio ambiente. E as portas desa conmemoración si do 1 de maio, pero tamén do Día da Nai, que será o vindeiro domingo. Tamén neste caso, dende Coempo, teñen conmemoración desa data e atraveso de agasallos para todos e todas quen participemos. Este domingo toca festexar o Día da Nai, unha data que dende a Asociación de Comerciantes Hostaleiros Coempo non queren deixar pasar, e de aí que puxesen en marcha unha nova iniciativa coa fin de impulsar as compras nestas datas con premios do máis atractivos para a clientela. Así, igual que aconteceu coa campaña do Día do Pai, dende Coempo realizarán un sorteo de agasallos entre todos aqueles clientes que ata o día 2 realicen algunha compra nos establecementos adheridos a esta iniciativa e que rexistren o ticket de compra na aplicación móvil de Coempo. En xogo teremos 3 sesións fotográficas profesionais e unha lámina marcada, asema de todas aquelas persoas que este sábado visiten o mercado municipal entre as 11:30 e as 2 da tarde e conten tamén cun ticket de compra nun establecemento colaborador poderán levar de agasallo unha flor cunha mensaxe especial para mamá, iso sí, ata que se esgoten as existencias. Despois de que se dese validez legal a ese derrubamento do Parque de Carbóns, dende a Asociación polo Patrimonio Industrial de As Pontes non están de acordo con esta medida, como era de prever, e interpoñen un recurso de alzada. A Asociación Patrimonio Industrial das Pontes vén de comunicar que presentou un recurso de alzada contra a decisión da Dirección Xeral de Patrimonio de levantar a suspensión cautelar das obras de desmantelamento do Parque de Carbóns con data do pasado 24 de marzo e que deste xeito permitiron que Endesa continuase coas labores de derrubamento desta infraestructura da que tan só quedan en pé 4 arcos dos 16 iniciais. Nun escrito enviado aos medios, a asociación lamenta esta decisión que vai supoñer a desaparición dun elemento único en España e tamén da segunda superficie diáfana máis grande do mundo. A SEMADE apuntan que xa existían informes que acreditaban o valor patrimonial deste elemento e que non se tiveron en conta antes de conceder a licenza municipal para iniciar uns traballos de demolición que non van implicar contrapartida algunha da que se poida beneficiar o Concello. Finalmente, dende esta entidade recordan que segue activa a solicitude de incoación do expediente de declaración como ben de interese cultural da unidade funcional representativa da central térmica, da que forman parte unha torre de refrixeración, unha turbina e unha caldeira, e apuntan que esgotarán todas as vías posibles para evitar a súa destrucción, tal como aconteceu co Parque de Carbóns. José Rodríguez, José Cope, así o coñecemos creo que todos e todas, ven de publicar o seu primeiro libro, un libro que sae mañá e un libro que mañá mesmo vai a estar a menos da metade de prezo, pero só mañá, no día do lanzamento. Mañá sae a venda o libro El arte de salir ilesa, escrito polo pontés José Rodríguez López, máis coñecido como José Cope. Este especialista en seguridade persoal e xestión de situacións de risco optou por compartir os seus coñecementos no seu libro de debut. Con máis de 35 anos de experiencia na seguridade persoal, José reúne neste libro coñecementos que poden marcar unha gran diferenza á hora de enfrontar un ataque para unha muller, apostando neste caso por chaves reais para previr, decidir e actuar con máis seguridade. El arte de salir ilesa é un libro directo,
útil e pensado para a vida real que plantea situacións reais que calquera muller pode vivir, contribuindo a preparalas para enfrentarse a unha situación de ameaza ou agresión súas con calma e sen depender de ninguén. O libro terá tan só mañá un prezo de lanzamento de 9,85 euros máis IVA no canto dos 24,95 que vai custar despois. A oferta tan só para mañá martes 27 e o libro pódese mercar de momento exclusivamente en Amazon. Comezamos xa co repaso da moita actividade que temos nesta fin de semana. Salientamos a presentación do primeiro disco da banda Nimbos. Seguramente un éxito disco como foi a presentación. Até o primeiro disco da formación local Nimbos xa está na rúa e para festexar esta estrea o grupo Folo escollía como non podía ser outro xeito o seu concello e escenario do Auditorio Municipal Alobí como primeira parada dunha xira que os vai levar por diferentes puntos para dar a coñecer o gran traballo que se agocha entre os 12 temas que inclúe esta publicación. Antía Cabeiro, Álvaro García, Xaloi Rubio, Mario Arranz e Diego Barro non defraudaron e lograron encher o Teatro Pontés con amigos, familiares, veciños e seguidores do seu traballo nunha xornada máxica e que quedará para o recordo. É que cunha aposta de longo impecable, un son que transportou os presentes a ese mundo máxico e tradicional que recollen as súas cancións, a voz feiticeira de Antía Cabeiro e unhas letras que engallolan a todo tipo de público, Nimbos demostrou que, malia contar con tan só 3 anos de traballo nos escenarios, están aquí para quedar. O recital contou non só cos temas de Até, onde podemos atopar poemas musicalizados con letra da pontesa Carmela Franco ou dos poetas Manuel María ou Díaz Castro, senón tamén con outras pezas e acompañantes de luxo, xa que polo escenario da Lobi tamén pasou o propio pai de Antía e que acompañou a hora de cantar. Grande, grande, la morena, terra da fraternidade, o povo en que máis ordena, dentro de ti, ó cidade, dentro de ti, ó cidade, o povo en que máis ordena. Grande la vida morena,
Unha noite máxica na que a música, e en concreto a música tradicional feita nas Pontes, volvía a reivindicar o lugar que lle corresponde por lei. E tamén tivemos unha nova entrega de Teatro Amador. Tivemos unha oferta teatral en As Pontes a través deste ciclo que chegaba a súa fin cun grupo que chegaba de Denigrant. De feito, son os Denigrantes Comediantes. O ciclo municipal de teatro amador impulsado polos grupos locais que máis ten e o Catre, a Concellería de Cultura, despedía o pasado sábado a súa quinta e exitosa edición. Tras 4 semanas apostando por diferentes compañías de teatro afeccionado, procedentes de concellos como Ortigueira, Viveiro ou Alfoz, o broche de ouro chegaba da man da formación Denigrantes Comediantes do Concello de Nigrán e que demostraban a gran capacidade interpretativa das compañías non profesionais que temos espalladas por toda Galicia. A agrupación pontevedresa subía ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi baixo a batuta de 2 grandes nomes da escena nacional, a exintegrante da compañía Animalario, María Embreis, e o actor Ferran Botifol, e que presentaron na nosa vila o seu último proxecto, O que calamos. A produción estivo integrada por textos de grandes dramaturgas como Lluísa Conigué, Angélica Lidl e Laia Ripoll, os que se sumaron creacións de varias das actrices que forman parte da compañía e que cada semana participan nas clases da Escola de Teatro de Nigrán. De feito, entre as diferentes esceas, pudemos descubrir experiencias reais destas actrices baseadas nas súas relacións persoais, sociais ou laborais, en as que se fala de machismo, discriminación, falla de oportunidades ou de temas do día a día, mesturando humor, ironía e drama. E o tempo atopouna nunha boda sen contos, con un siquero ilusionado aínda sen saber por qué, tamén con medo no peito. El chegou con promesas e alumiños, pero cos días o seu sorriso transformouse en xeo e o aire común encheuse de reproches e celos. O seu traballo e as súas viaxes foi deixando, todo dele era importante, dos dous tiña que sacrificarse. Os días foronse volvendo cadeas. As noites, silencio de sangue e de espanto, e aquel que xurou protexer as súas estrelas foi apagando a súa voz, sementando quebrantos. A peza que se estreou con motivo do Día Internacional da Muller foi todo un acerto para pechar co mellor dos sabores de boca este ciclo xa totalmente consolidado na programación cultural de primavera do Concello das Pontes e que de seguro terá sexta edición xa vindeiro ano. E máis música que temos esta fin de semana cun concerto foi a cargo de Iván Carballal, un auténtico mestre do bombardino. A Casa do Peso volvía a abrir as súas portas o pasado sábado á música, en este caso a gran calidade interpretativa dun artista local como Iván Carballal. O bombardinista, mestre da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa, ofreceu a veciños e familiares un fantástico concerto no que mesturou pezas en solitario con outras composicións nas que contou co respaldo ao piano do mestre José Manuel Campello. O músico pontés abriu a súa interpretación damando un tema dunha compositora novel, a viguesa Ángela Placer, en o que chamou especialmente a atención a mestura de sons electrónicos co bombardino. Pero un dos retos máis interesantes que afrontou o músico pontés foi a composición Euphonium Concerto, un tema con 3 movementos de máis de 20 minutos de duración ideado por Edward Gregson e cunha gran complexidade armónica.
Carballal tamén incluíu dúas pezas máis neste particular recital e que non só foron do máis louvadas polo público presente, senón que tamén deixaron moi claro o gran talento do xove artista local. Xa dicíamos ao comezar, esta fin de semana temos o venres festivo porque é o Día do Traballo, o Día Internacional do Traballo. As Pontes vai volver serse unha vez máis dunha das concentracións que conmemoran esta data, convocada pola CIGA. Un ano máis, As Pontes volve formar parte do calendario de movilizacións organizadas polo sindicato CIGA en conmemoración do Día Internacional da Clase Traballadora e que este ano vai contar cunha vintena de convocatorias noutras tantas cidades e concellos das 4 provincias galegas. Así as cousas de venres, ás 12, na Praza da América, terá lugar unha concentración baixo o lema contra imperialismo, paz e soberanía, na Galiza, traballo digno e dereitos. A cita estará aberta a toda a veciñanza que desexe participar. E de feito, na Central Sindical animan a cidadanía a converter esta xornada nun día de loita e movilización para avanzar en dereitos, exixir dos gobernos políticas alternativas e xustiza social e respeto á soberanía dos territorios, o dereito á autodeterminación e a capacidade de decidir libremente. E a rondalla Vila das Pontes segue con saídas, ten prácticamente todo o mes cuberto, durante un mes estará saindo a facer concertos, pero máis salientable agora mesmo que se van a Euskadi, a Baracaldo. Ali terán 2 citas. A rondalla Vila das Pontes vai levar esta semana a súa arte ata Euskadi. Ali estarán a fin de semana cunha minixira, xa que os xoves e o sábado tocarán en Baracaldo. O día 30 estarán no Centro Galego e o sábado participarán nun concerto no Centro de Integración Social. O do Centro Galego será un recital en solitario, pero do sábado tocará compartir escenario coa agrupación local Amigos da Guitarra. Ambos os dous concertos principiarán ás 7 da tarde. Ademais, o día 16 volven á casa para tocar nun lugar e data que xa son fixos, o concerto das letras galegas no Liceo, no marco das celebracións do 17 de maio desta entidade. Aquí compartirán o escenario coa rondalla Ondas do Mar e tamén teremos unha conferencia a Xosé María López Ferro en relación ás lendas das Pontes. Serán 3 sábados seguidos de citas musicais coa rondalla, xa que o 23 estarán en Bergondo e o día 30 nas festas do Poboado. Seguen as xuntanzas convocadas dende Puntadas con Agarimo e segue itinerancia. Agora vanse a Pontoibo. O colectivo Puntadas con Agarimo xa ten data para a súa nova xuntanza. Será o día 24 de maio e o lugar escollido nesta ocasión vai ser o local veciñal de Pontoibo. Como é habitual, en horario de 4 a 7 da tarde, as integrantes da asociación, xunto con toda aquela persoa que desexa notarse nesta cita e desfrutar dunha entretida xornada de calceta, poden xa telefonar ao 658 961 505. Non faltará o bo ambiente, a agulla e o fío e, por suposto, intercambio de trucos e consellos entre os participantes, tanto entre os máis expertos como entre os neófitos neste mundo e que desexen aprender a ganchillar ou calcetar. A participación será de balde para as persoas asociadas e cunha pequena cota de inscripción para aqueles que non formen parte do colectivo. Repasamos tamén, como cada luns, a actividade deportiva. Imos con esa información dos resultados máis salientables desta fin de semana. O As Pontes volveu perder e desta vez na Coruña cun contundente 6-1 ante o Sporting coruñés, un equipo da zona baixa que con este resultado saca 2 puntos precisamente a zona de descenso. Os de Joaquín Breijo non só están xa descendidos, senón que pecharán a clasificación pase o que pase nos 3 vindeiros partidos ou atoparse a 11 puntos do penúltimo clasificado. Tamén caían onte as rapazas, 1-3 ante o Orzán, malia que as pontesas foron as primeiras en atopar porta. A mala nova da xornada foi a lesión de Patri do Pico, os 2 minutos da segunda parte, e que se vai perder o que queda de competición. E os veteranos pouco puideron facer ante o líder, o Racing de Ferrol, gran favorito para levarse o campeonato. Caeron por 2-7, pero aínda están a salvo do descenso, malia que quedan 9 puntos en xogo, e os de Mieres están 8 por riba dos postos de perigo. A boa nova da fin de semana foi o título de Liga para os provinciamins, que matemáticamente xa son campeóns tras gañar por 4-0 o Galicia de Caranza. En fútbol sala, o Esteo mermou as súas posibilidades de meterse en playoff de ascenso despois de caer en Zamora co River por 7-1. Con esta derrota, os ponteses precisan que o Noia caia na casa co Lugo Sala na última xornada. Un resultado que pode ser factible, xa que os lucenses se xogan a segunda praza, pero o Noia xógase manter esa última praza de playoff. Ademais, o Esteo terá que derrotar o Begonte, aínda que estes son últimos con tan só unha victoria en toda a Liga. Pola contra, o Esteo B gañaba ao Pontedeume por 6-3 nun partido moi serio dos de Felipe Senén que lles permite tomar aire na táboa. E con respecto ao Lago Sport, o conxunto masculino perdía por 4-2 ante o Xarío, na mentras que as rapazas impoñíanse ao Castro tamén por 4-2. Pola súa contra, as cadetes tamén sumaban 3 puntos tras gañar por 5-2 ao Ribeira e o cadete masculino B perdía ante o Parrulo por 2-4. En infantil, o conxunto feminino empataba a uns ante o Ribeira, en alevins perdían os B por 4-0 ante o
Parrulo e tamén as rapazas ante o Ribeira por 4-1. En Benxamíns derrota por 11-4 do equipo ante o Santiago e tamén dos B, neste caso co Parrulo por 2-8. E tamén mala fin de semana para os prebenxamíns con derrota ante o Narón Freixo por 4-0. Seguimos con baloncesto non tampouco, acompañaron os resultados esta fin de semana. O equipo infantil feminino caía co Puntumio por 49-64 e tamén nun segundo encontro co Tirso de Molina por 74-33. En minibásquet mixto tamén se impuxo o Tirso de Molina por 52-2 e en pre-minibásquet mixto derrota do As Pontes por 45-95 ante o Narón. E xa en ximnasia rítmica, o clube local Rítmica As Pontes clasificou a un dos seus equipos para o Campeonato Galego. Así as cousas, o conxunto xuvenil de promoción vai estar en Ourense na cita autonómica despois de alcanzar o bronce esta fin de semana en Ferrol. En senior, acaban sextas, décimas en infantil, sétimas en benxamíns e oitavas en categoría Levín. Rematamos con hockey de patins coa segunda xuntanza de escolas organizada polo Hockey Club As Pontes no pabillón de Montecaxado esta fin de semana. Precisamente os alevíns foron xogar como locais a Narón por esta circunstancia. Tamén o sábado contra os coruñeses de Santa María del Mar. Isto era todo por hoxe, isto era todo por este lunes. Non fixemos máis que comezar a semana. Seguiremos contigo de Xoves, informándote puntualmente cada noite de todo o que ocorra nesta vila, en As Pontes, a traverso da televisión pública desta vila, a televisión das Pontes. Grazas, boa noite e bo descanso.